Pauliña, ás veces temos que facer cousas que non nos gustan pola xente que queremos. Como que? É só unha asignatura. Despois unha discreta investigación e o teu pai será declarado incapaz para xestionar as súas empresas. Non sei, Mira, estive pensando no teu comportamento destes días e... Fun moi egoísta. Pero se ti queres, o da escola taller pode seguir adiante. Eso está moi ben. Ti sabes que eu quéroche moito. Quen durme na casa de Pitusa? A Xuíza. É con quen traballa. Que a Xuíza. É con quen xanta. Que a Xuíza. Hai que ver que rápido resolve estes asuntos, así dá gusto. Está claro que onde estea unha muller que se quiten os homes. Onde vai parar? Por díchete tolo. Estás borracho, que tes, ó? Vaya susto me deches, animal. Metecheste na cama con Sabela. Que teu? Evaristo, quero unha explicación. Non, a explicación quero eu. Que facía ela na tua cama, Ten problemas co lombo e a miña cama é máis dura, A mí non me enganas, Pitusa. Pero que eu xa sei que entre as dúas hai aquel. Que? Veña! De que falas? Mira, Evaristo, eu nin entendo nada e non quero entender, xa? Pero ti és un animal, ó. Vete como se che ocorre pensar eso de Pitusa e de min. O que vais facer é meterte nese cuarto e arranxar todo con ela e non saes daí ata mañán ás 12. O Vilán de Fora é unha auténtica reserva de aves mariñas. Algún día, eso estaba cheo de viláns, que dis que este sitio chamas así por iso. O que nos chamamos miñatos, non sabes? Sei. Quen pudera voar, É andar por aí de pedra en pedra. Pois aquelas pedras, os baixos de fora. Sí. Ali, produciuse a maior desgracia da historia mariñeira de Galicia. Ás 11 da noite, dun día de novembro de 1890, foi a pique o Serpent, un barco escola da Mariña Real Inglesa. E como era pola noite non puderon facer nada, claro. Nada. Nos días sucesivos, o mar foi deitando á praia os cadáveres un atrás do outro. Que ao final foron 172 corpos sin vida. Meu pai, que caldeirada de xente, meu. Sabes o peor? O cura de Camariñas dis que nós quería enterrar a todos, só os 63 católicos. Os outros que ficasen a apodrecer na praia por anglicanos. E que a gente ainda por riba de morrer. Tamén como son os curas, Que culpa terían de ser americanos, A culpa foi do Faro Vello, que ao estar tan baixo non se vía de todos os sitios, e foi por eso que se construiu este. En 1896, 104 metros sobre o nivel do mar. O primeiro faro eléctrico de España. Bota unha ollada. Ves esa luz? Eso vese a 30 millas de distancia. Que che parece? Tampouco é tanto, Aquí o que vai é o mundo do calor, Isto parece unha estufa, meu. Estes sitios os portugueses chamanlle así. Estufa quente. Estufa quente. Sabes como lle chaman os portugueses a raia do medio, como destino pelo? Como? Autoestrada dos piollos.
Hola, Sabela. Hola, Carlos, que flores máis bonitas. E esta manda de cenorias tamén é para ti. Ai, graciñas. Todo fertilizante orgánico. Nen sulfamidas, nen sustancias químicas, nen nada diso. Xa sabes que a miña agricultura non coñezo nitratos, Sabela. Que ben, moi bo para a saúde. Mira, mandeite chamar porque recibín unha chamada da inspección médica. Van mandar un psiquiatra para facerche unha entrevista. A min? Claro. Xa. Claro, se o psiquiatra me encontra ben, pois terei que reincorporarme ao traballo, non? Por suposto. Estará lo desexando, non? Tanto tempo sin facer nada, debes estar moi aburrido. Sí, claro. Claro, pero é que así, sen avisar, pois non sei. Supoño que o psiquiatra saberá valorar o mellor camín, pero eu penso que me farían falta uns meses máis. Que necesidade tes? Eu encontrote estupendamente, de podeste incorporar ao traballo xa. Que? Non che apetece nadiña que che dean a alta, non? A fixeche esta boa vida, non é? Non é eso, Sabela, é que... Ai, Carlos, deixa os contiños que comigo non che fan falta. Ti estás estupendamente, ó. Eu xa sabía que o meu era provisional. Estou preparada para marchar en canto ti te reincorpores. Ajá. Pois, véseche moi ambientada en Portozás. Eu teño alma de nómada. Xa teño a cabeza no meu próximo destino. Pero ti viches, Currás, que sitio tan maravilloso, tan paradisíaca aquí, a natureza agreste, o vento a baterche no peito. E todo eso disfrutado desde un faro que é mellor que un hotel para unhas vacacións. É bonito, é moi bonito. Xa se ve bonito tamén desde baixo. Desde aquí máis, claro que sí, pero xa se ve tamén desde baixo, Mira, para que me trouxestes aquí? É que eu quería pedirche un favor de amigo. Pois veña. É que teño aí unha conveniencia, un compromiso, non sabes? Unha cousa urxente que non contaba con ela. E facíame falta alguén de confianza para quedarme unha noite no faro. Pois chamas ao aquel, ao sustituto, non? É que o sustituto hoxe está lá na Punta Candieira, porque ten lá uns asuntos del. Xa. E eu... que che quería dizer... De que chegar ti? A ver, acaba. Non me podes quedar unha noite no faro, non? Quen, eu? Sí, home. Oh, que tal estás da cabeza? Daqui a mañán. Nin a mañá, nin a pasada. Eu non che quedo aquí, nin farto de viño, Non, eu só aquí no faro, para ti toleaste de todo. Currás, amigo, aló. Veña. Ven un pouco. Evaristo, espera. Ti non sabes o que é vivir nestas soidades. Estar aquí pasando día e noite, despois o día, despois outra noite, e pasan as horas e parece que non pasan. Isto é como vivir nas tripas de Polifemo, do xigante co seu único ollo iluminando a noite. Ti sabes o que é acordar na túa cama e botar a man e o único que atopas é unha saba xeada. E a soidade, aquilo como un deserto de sal resplendescente, Evaristo. Atúrate. Eu non podo aturar e non ver esa muller. A que muller? É unha namorada que teño, é forasteira. Esta toliña por min e chamoume. Esa é a conveniencia lajo que tiñas. É unha conveniencia moi importante, Evaristo. Igual, a min tanto me ten. Eu non sei como funciona isto, a mí non me cales. Explícocho. Vente. Ai, torreiro. A ver, Fito, céntrate. Perseveiro é atributo de Currás. Enténdelo agora? Entendo, sí. Xa era hora. Pois nada, ponte outro exemplo de oración con verbo copulativo máis atributo. Pois, se Currás é perseveiro, vale. Dixo eu que tamén valerá Currás colle percebes, non? Non, porque esa é unha oración con verbo transitivo. É complemento directo expreso. Efectivamente. Lois, fai o favor, ponte outro exemplo de atributo. Fito e parvo. Sen pasarse, Está ben, é correcta. Fito e parvo, está ben. Ainda por riba, non? Ela é a miña xoia. Moi ben, Fito. Lois é un miña xoia, por fin entende o atributo. Está ben. Ben, rapaces, podedes marchar. Que, Lois? Se queres estudiamos a lesión fora, non? Fito, hai que estudiar un pouquiño máis, Se vos interese, superarás esta avaliación. Paso de trapallada, só. Ademais, eu teño un lombo de obreiro, Mira, cacho máis. En plena era digital non se valoran as manualidades. Fase caso.
Son fantasmadas del. Non estou de carallada, Vou deixar a escola e voume poñer a choiar. Son carne de plataforma. Pero deixas de dicir parvadas. Mira, Fito, sen unha cultura de base non tes criterio para decidir. Pois eu teño hecho clarísimo. Vou gañar moita pasta. E despois, he de montar un barco má petróleo. Alucino contigo. Si, moita cultura e moito títalo, pero eso non che serve para nada. Nada máis que para revelarche o entendemento. Si non, mira para Sancho Panza. Foi a Don Quixote. Pois é ese. É de Carlos que me decides. Unha carreira de 5 anos e, ao final, como unha chota de remate. E a que ven eso agora? Pois que Manjo e a petróleo non teñen nin o graduado. E mira para aí, con cada un seu choio e mantendo unha familia. Eses sí que valen, Vamos que é moita hora. Currás, esta é a sala de máquinas. É o que alimenta o faro. Estes dous son os grupos electróxenos que están alimentando en condicións normais. Agora, que pasa se por calquera cousa estes fallan? Entran estes. Dependendo, se está en posición manual, tens que activalos ti. Agora, se está en automático, entran automáticamente. Entendestes? Ti estás casado, non estás? Ben, eso tens controlado ali nunha ficha de control. Ajá. E agora en que posición están? En automático ou non? Home, desde un punto de vista técnico, teñen que estar en automático. Daquela non hai ningún problema. Ningún. Vamos á sala de control. Ti non tes fillos tamén? Sodes uns trapalleiros. Non se pode andar ao mar sen radiobaliza. A mí xa me comentou o Curriolo de comprar mañá mesmo unha destas cromadas bonitas, non? E despois, na rajala do casador, pois poñer todo o que é figuriñas de saljaderos, todo pola As medidas de rajala. seguridade hai que respetalas sempre. E punto. Eso, aí falache, Rosa. Ai, Rosa. Eu non sei se a caliña é vosa ou é nosa ou se é de señora xenerosa. Eu marcho para o taller. Veña, amor. Veña. Majo, que? Hasta logo. Que fenómeno. Oxe lá non hai clase, non? Acabo de sair dunha das últimas, por certo, como non feixe, aprendín que Currás é percebeiro. Veña. Non sabías logo. Fito, que Aurea quería che contar algo. Ah, sí? Pois a min que me aforre, vale? Xa vai sendo hora de coller un traballo e ter 4 pesos no peto, que? Petróleo, como vai o conto das plataformas, Home, xa sabemos que tienes un home de emocións fortes e que eso dos estudios, pois... No, os estudios non van comigo. Home, eu que sei, aquel das plataformas era antes, home, eran os tempos de antes, ti non tes título, eu que sei, empecé novo como a ti, pero era estar a bordo de unha cuberta que está chea de cousas perigosas, pero perigosas de vez... Que podes topar en calquer momento, non? É unha risa, lá. Home, poden estopar como poden non estopar, nunca, non. A min dunha vez topoume unha plataforma aí no Mar do Norte. Pois veña, conta, petróleo, conta. Que? Pois ali no Mar do Norte, que tormenta campal, claro. Tormenta campal, botábamos 5 meses de tormenta campal. E dunha vez bateu un raio no panel do gas licuado, cortocircuitouno todo. E miña nai querida, chovía lume, pero chovía lume ali. Pero que nin os volcáns, meu home. Morrera un rapaciño de Vila García. Miña nai, acción total, non? Si, acción total o que ti queiras. Conta yo a nai do rapaz. Eso nunha plataforma petrolífera. Porque despois tes o aquel dos... de nun petroleiro. Ti vas nun petroleiro e vas encima de 200.000 toneladas de cru. A 18 nós, como ao máximo. Eso cando vai cheo. Cando vai baleiro, é que nem se che ocurra, prender un cigarro porque vas tomar polo cu. Que pasada, petróleo, que pasada, Pasada... Home, a ventaxe que ten agora o mar Fitiño, pois é os medios que tes, porque ti agora vas nun petroleiro, estás nunha plataforma e tes teléfono, eu que sei, tes piscina, tes cine, tes sinagoga, tes... Ese é o meu futuro. Pois veña. Home, xa lle poden dar ao instituto. Tómalle algo. Gran exemplo, Acaba de crear o rapaz unha ilusión que non existe, chico. Pero vos facedelle caso a Fitiño. Fitiño hai 15 días quería ser bombeiro. Hai outros 15 quería ser cámara da televisión. Hai 20 días quería ser perceber. Home, non me rompa de la cabeza, bolas dúas. Panda tarados. Panda de tarados? Tú leas ticos tarados. Non sei se me entendes. E esta, amigo Evaristo, é a sala de control do faro. Ti estás vendo estes painéis? Sí. Ben, pois estes painéis nin tocarlle. Entendido? É logo, que é como o cerebro do faro. Exactamente, pareces un profesional. E aquí tes un teléfono para unha necesidade. Yo, vai, teléfono, ten televisión e todo.
Se queres tamén tes faz. Non fago nada. E agora, o que che dixía antes, ven. Aquí tes, automático. Agora non. Agora sí. Automático. É aquí o mesmo. É unha cousa moi importante que tens que controlar ti. O interruptor de carga. Ten que estar levantado, ves? Baixo. Levantado. Controlas? Sí, pero teño medo. Aí, Juan, me mete un corrientazo, Oi, amigo, isto está moito traballo. Eu aquí non quedo, Non todo é traballo. Tamén hai pasatempos. Vente. Vai vir un inspector médico facer un seguimento. Non sei como será a cousa. Vais a ir ben, tranquilo. Desde o meu punto de vista estás en condicións de que che dé a alta, Carlos. Teñoche días, Hoxe mesmo tiven pesadelos. Secuelas do trauma, supoño. E ás veces tamén teño... Como se chama iso? Ausencias. Suxestións, estás perfectamente. Paréceche. Mira que estas cousas da psique sonche moi traicioneiras, Hoxe estás como un rei e mañá, quen sabe. Déixate de seguridade, xa verás como te encontran apto para volver ao traballo. Ademais, xo estarás desexando, non? Sí, claro. Hola. Salmón afumado e paté de anchoa. Tiraches todo fino, Carliños. Porque pode, muller. Eu co que custan esas cousas fago gasto para todo o mes. É sen dar pancada que é o máis bonito. Cobrar sen traballar e darlle ao estómago que che pida. Así calquera. Muller vai virse a Rosa, non quererás que lle dé un bocadillo, non? Ala, seas e festas. Antes, para que che deran unha baixa, tiñas que ter un pé no outro mundo. E agora, en cambio, non hai ánimo de traballar. En cambio, para andar desmorja, sí, eso sí. Non lo tomes a mal, Carlos? Nós ben sabemos que, no fondo, claro, se estás de baixa é por algo. Sí, claro. Cóbrame. 10.000, non tes cambio. Pois non. Non. Vai a feixe de billetes. Eu, derreada a traballar, e non ando máis que con moedas na carteira. E estes enrañar a podre de cartos. Axiña se lle vai a acabar o chollo, Carlos? No fondo, unha baixa tan longa acaba por aburrir a un, é que sí? Sí, claro. Dá justo meterse con ele, tan apoucadiño, meu pobre, ai. E se ves que o tempo se che fai moi pesado, podes facer como a min. A sala de xogos. Viches a máquina de bolas? Das auténticas, dos anos 70. Meu pai torreiro, que tes frío aquí, míreme. Para entrar en calor tamén podes botar un ping-pong. Un ping-pong é que? Xoga eu só dun lado por outro, Furrás, é un favor do meu home. Home. E logo, se esa fulana che quer tamén, por que non ven ela aquí? É holofóbica. Mulata. Non ten repugnancia ao vento, sinte voces. O vento non fai mal ningún. Eso ha de ser das ventuiñas que puxeron agora aí que che suman que non hai quen pare. Que me dera a min pasear con ela polas rochas como fan os namorados collidos das mans ao solpor. Ai, que me dera a min tamén pasear por esas rochas que as mans nos percebes no solpore. O marisqueo está prohibido, pero é por seguridade no traballo. Seguridade no carallo, que eu se pudera ir non o pensaba dúas veces. Hai unha vía, mas eu non che podo dicir. Había. Non había. O que pasa que o único que sabía era un mariscador vello que xa morreu, que sei eu, hai 20 anos. Non me contes, Torreiro, que ti tens moita fantasía na cabeza. É que esmo discutir a min. Vamos discutir ti a min? Que levo non sei cantas veces intentando ir e non hai... Eu non levo vivindo no faro como quen di desde que nacín. Que aí non hai quen coña percebes, digo eu. Aí non. Non. Elo ti non sabes aquela rocha negra que hai ali? Marco con marco, como quen di, co Vilán Pequeno. Sí. Ali ao lado hai unha furna. Parece que non pode entrar ninguén, pero dá para pasar o corpo dun home. Un pasadizo, logo? Carai. Pois nada, María, que quero traballar nunha plataforma petrolífera. Xa está falado, Así que veña, apúntame aí. E logo ti que pensas, que as plataformas son discotecas de 3 pistas, ou...? Ai, non, que son mellores as monas do meu tempo que navegan por internet, non? Mira, María, teño 16 anos e quero currar xa. Sí, corpo telo, pero quedanche moitos bocadillos de natacha que tomar, Tómalo de carallada, non? Pois eu nunca falei tan en serio, María. Veña, apúntame aí,
Ai, sí? Pois xa que tes a idea tan madurada, trae para aquí o certificado de empadroamento. Fixeron a semana pasada, mira. Aquí está, Mira, aí vai. Vale. Agora, a solicitude de alta no INEM. Ai, bueno, apunteime desde que tiña os 16. Mira, está aquí. Va, algo enrujado, pero está aquí, ve? Aí vai. É o permiso do teu pai? Mira, María, meu pai está encantado con que empece a gañar a vida. Aí vai. Ai, Fito, home, pero... Ainda che queda moito que aprender, Nada, María, nada. A vida é a mellor escola. Senta, Hai que organizar un curso de medidas de seguridade no mar. Eu apunto-me, é o primeiriño. Os mariñeiros non se dan a feitos alas. Eu apunto-me, Rosa, é o primeiriño. O cazador anda ao mar sen radiobaliza. E o peor é que nin lles importa. Pero, Rosa, eu apunto-me... Que xa. Vale. Logo eu vou montar unha consulta de psiquiatra, me parece a mí. Daquela estou pensando eu que apuntades máis dúas. Ti ao cursillo, ela... As plataformas, claro. Non? Moi ben, Evaristo. Quedas ao mando. A ver se non desestabilizo todo, Te veches que desastre. Nin tempo me deu de me arranxar. Pois está guapa, home. Sí? Como me ves así? Dio, pareces outro, Tens que peitar un pouquiño aí a autoestrada dos piollos, Deboche unha, Evaristo. Torreiro, a que hora vais a maré? Dentro dunha hora. Voume que é moita hora. Pola sombra? Ya, o pasadizo, meu. Como que vas pasar a noite no faro ti só, Evaristo? Pero ti sabes o que te espós. Será o divertido que ti queiras, pero é un delito moi grave. Como que non podes sair de aí? Isto vai che costar moi caro, Evaristo. Haberá a paz que ti queiras, pero... que che vai sair a conta furada con faro non é un xuguete. Evaristo, o de fareiro é un posto moi delicado do que depende a vida de moita xente. Ai, sí? Moi ben, Pois mira, co medo que lle tes ti a Santa Compaña, Quero que saibas que no faro hai fantasmas. De que fantasmas falas, muller? Cousas miñas, non é nada. A ver, que che pasa? Vasmo contar ou vouche ter que aplicar o 3º grado? Que estou algo dispersa hoxe. Que é, por min? Pero as dúas sabíamos que isto meu era algo temporal. Hola, bos días. Bos días. Son a psiquiatra de Inspección Médica. Ah, que tal? Estábamos agardando. Pitusa, este é a psiquiatra que leva a doenza de Carlos. Ela coñece-o moi ben. Que servento leirán é ben irresponsable. E iso? Algún problema con ele? Pitusa, ti sempre lle tiveches moito cariño. O amor é cego, pero as súas arroutadas mátanme. Mantén relacións sentimentais coas empregadas do xulgado? Non, entendeu mal. Ela quere dicir que é un home cariñoso, afable... Un sedutor, vale. Non, máis ben un bo compañeiro. Verdade, Pitusa, fálalle de Carlos. O xuiz? O xuiz ten as súas teimas, pero é boa persoa. Demasiado brando, con algúns infractores. Neglixente, quizáis. Non, un profesional extraordinario. O que pasa que a súa calidade humana ás veces impídelle ser severo cos infractores. E como calificaría unha paciente? É unha persoa pacífica? Moitísimo, non atura a violencia nin nas películas. É un home extraordinario, sí. E cando lle dá unha routada, con tal de sair coas súas, non importa nada. Fala dun caso hipotético. Dun caso perdido, que non é o mesmo. É unha persoa absolutamente sociable. Ten reservado para as súas cousas, pero en xeral moi sociable, moi tratable. Sí, reservado cando quere. Pero sociable segundo se mira. Ai, vive como un animaliño e así lle vai. Ten unha vivenda un tanto peculiar, eso sí.
pero non fai dano a ninguén, non? Vaya, vaya. Así que poderíamos dicir que se trata dun lobo estepario. Está pasando por unha etapa, digamos, reflexiva, de volta á natureza. Peor que Tarzán. Ai, que temerario, miña nai. Temerario, home, temerario non. Pitusa, Carlos é unha das persoas máis prudentes que eu coñezo. Carlos, sí. Xuíza, por favor, gustaríame que non influíse na informante. Resumindo, que estamos ante unha personalidade polémica e insegura, un sedutor irredento e con tendencia a introspección. Moitas gracias. De nada. Foime de moita utilidade a vosa información. Ata logo. Ata outro día. Pero, Pitusa, que che pasa? Estabas descentrada e nerviosa. Non te preocupes, non é nada. Pero, a ver, pode che axudar en algo? Non, que teño un mal día hoxe, iso é todo. Fatal, Fito. Teño un desgusto tremendo. Mira que solicitares traballo nunha plataforma. Pensaches que ia de farol, non? Pois deso nada. Quedei apuntado. E a primeira oferta marcho. Podías conseguilo. A pouco que estudiase sacaría o curso. Claro que sí. Entendo que hai momentos de desánimo, pero deixar os estudios a estas alturas de curso é moi drástico, Fito. A ver se me entendedes, só. Se me poño a estudiar, saco 2 cursos nun. Pero é que necesito pasta. Eso mesmo me pasa a min. A desmotivación existe, por suposto. Pero son etapas, carai. Cun apoio aceitado e con forza de vontade todo se supera, rapaces. Pensei que eras máis listo, pero xa ves o que me equivoquei. Que pau me acabas de dar. Eso está ben para 4 chapóns, Laura. Eu paso. Xa non poderás vir con nós dar paseos pola praia. Xa, pero cando veña, he de vir con moitos cartiños. E he de facer festas, Podo levantar millóns en meses. Pero que falta de personalidade, Fito. Si aquí o que fai falta é un par, Laura? A personalidade sobra. Que bastada. Un verdadeiro desperdicio, Fito. Mira, tes todos os recursos ao teu alcance para convertereste nunha persoa instruída e valos tirar pola borda. Bo, a escola non vai ser o mesmo sen ti. Eu que sei, eu pensade que mentres vos andades a velas vir, eu estarei arriscando a vida entre material perigoso. Quen puidera. Non apampes, Lois. E quen sabe, se cadra son vítima dun estoupido. E podo contárvolo. E ti non fajas apoloxía da ignorancia. Fantasmas, Aurea, iso é que son impresionables e inmaduros. Se deixa a comida aquí moito tempo, vanlle a papar as moscas. Non lle toques, teño a rosa de convidada. É por probalo, só. Estes daqui teñen cor laranxa, como se estivesen podres. Son canapés de salmón afumado. Deixos estar, ó. Non lles quero nin regalados. Este libro, para que é? Así polo peso debe levar tempo lelo, Pois iso sei no de memoria. Me extraña que teñan ferruxadas as carabillas. Estou repasando. Para poñerme o día, vou volver ao traballo. Traballo? Será un disir. Sí, aí viene un inspector médico e seguramente me dará alta. Adeus a vida relaxada e anárquica. Outra vez, a tensión, a rutina do papeleo, os horarios... Será porque quere. Que ten boas agarradeiras para seguir de baixa. Non me fales de prevaricacións, home. Por nada do mundo faría unha atrapallada así. Pois Ana con justo non pica. Se tivese os padriños que ten vostede, non pegaba pancada na vida.
É algo vergoñento, Tadacido. Pezo a sentir un pouco de apuro por cobrar sen traballar. Que? Para min que non lle dan a alta, non... Un home que se avergonza por eso é que perdiu o norte de todo. A xente fala, resulta humillante. Hoxe mesmo fun ao banco e, francamente, sentíme incómodo. A vostede chovelle dentro, ten que retellar. É como unha sensación de culpa. Non sei, síntome fraudulento. Así que volverei a exercer. Ui, que tal está. Para min que non lle dan alta, non, ó. Cajina, mesmo, que viciosos son, eh? A mí pareceme que nunca aproveitan vos, eh? Vai, sitiazo. Mira, que sustancia teñen, mira. Sustancia, polo menos de 15.000, eh? Non son como puños, pero válenos, eh? Carallo, non trobo un calofrío. O frío que cae aquí, vou ter que pologarse. Hai frío se non é cousa de roupa. Me cajina, ti que che dá o permiso para entrar aquí? Tranquilo. Tranquilo, onde vai que morreu? É ti quen vai sendo? Eu son o último torreiro do Faro Vello. É o primeiro do novo. Desde que me retirei, veño de cando en vez aquí para mirar como vai todo. Ajá. Así que mirar, eh? Inspeccionar, logo. Ti que és? Inspector de torreiros? Amigo, eu levo pouco tempo de torreiro, pero... Vaya, teño todo controlado, eh? Igual non teño título, pero se queres algún papel, vouche buscar a casa, eh? Que non son inspector de torreiros, ó. Ai, non? É logo que és inspector de que? Oh, son para comer, non son para vender, eh? Vale, vale. Come máis. A ver, que fai un rapaz da túa idade nunha plataforma petrolífera? Mire, ti queres seguir estudiando, non? Moi ben, pois faino. Ia facer eso, como te chamou, que fan os ministros... Ciencias políticas, Fito, e iso estudia calquera. Ti mesmo estás capacitado. Pode ser, muller, pode ser, non digo que non. E despois que? As tías van polos tíos con cartos, non? Gustaría che andar con tío que ten título pero non ten coche. Pero que dis? Prefiro 1000 veces un mozo culto que un chulo fardando de cartos. Ai, sí, ó. Pois vai con Melgacho. Non ten pasta, pero fala como o ministro. É como a faneca brava. Nin serve para comer, nin serve para pescar. Podes explicar? Como unha serea barata. Da cintura para arriba o que hai que ter. E da cintura para baixo todo espiña. Quere dicir que ten unha personalidade ambigua. Xa estamos coas palabriñas. Mire, ve a liña do horizonte. Desde aquí parece que se pode coller coa mano. Pero métase no mar e xa verá. Pois, así lle son algúns. Ambivalente, escorregadizo, distante, quizáis. Como o mójaro. Boquea e non di nada. Melgacho, desde cando se refuxa vostede nos aforismos? Tendencia a introspección, quizáis? Non me maree, que non vou picar no anzol. Problema dun ego insatisfeito con seguridade. Tivo vostede unha nai demasiado posesiva, tal vez. Fillo único, verdade? Moitas gracias. Fala con el, Manjui. Dille que aproveite esta etapa da vida para formarse. E, sobre todo, quítalle da cabeza esa idea de ir traballar a unha plataforma petrolífera. E que queres que lle dixa lá? Que quere gañar un soldo todos os meses e querer traballar non é boa cousa, que é cousa de tolos? Por favor, ao rapaz non lle falta razón, abre. Non é o momento nin o tipo de traballo para un rapaz en idade de estudiar. Mira, eu ben deitei en plantar o 16, non sabes? Mira para aquí. Canto máis estudiaba, máis inútil me sentía. E agora, polo menos, pois amaño cousas. Ben, pero non sabes quen fui Platón, nen coñece as regras mínimas da sintaxe. E a min de que me serve eso? Sabes ti conectar un fusible ou conectar unha lámpada sen quedar estesa? A cultura fainos máis libres, Manjui, máis independentes. E eso apréndese nos libros.
Pois para ler libros faiche falta lámpadas, que dan luz. E se non hai lámpada, non hai luz. E se non hai luz, non hai libro. E acabas de estudiar. Os libros son de moita utilidade. Claro, para nivelar unha mesa, para facer unha larada. Como queiras. Pero a sociedade do futuro é moi competitiva. E sen título, hoxe en día non vas a ningures. E volta co título. Ti tes un ataque de titorite galopante agudo de carallo. Eu nunca puxen un pé nunha universidade, mas por eso non son pior persoa que os demais. Nin eu dixen que foras, Pois logo. É que dame moita mágoa que Fito desaproveita a oportunidade. Mira, eu que a miña burremia estou ben orgulloso dela, non é? Fai favor, Ti sempre dis que o mar é o último. Por algo montaches o taller, non? Home, claro, aí non cho discuto. Non cho discuto, pero tampouco me vai discutir ti a min, que a mellor universidade do mundo é a vida. Entendes? Toma, chufa aí. A ver se vai. Una por aí, a ver. Xa ves, isto segue igual que sempre. 250 escaleras para arriba e 250 para baixo. Cagina. E ti, me home, e logo, ti se non és inspector de nada. Eu tampouco nunca che vin en Portosás. Así que ti de onde sais, Aparezo de cando en vez. Por iso de cando en vez. É que ves polo aire ou polo vento? Porque eu aquí no faro non xoen entrar, Nin mo irás a ir. Ti és cormellente perdido, Pasa diante de min que a mí non me gusta que me traicionen polas costas, veña. Veña circulando que non me fío un pé. Onde estás? Xogando as agachadas agora, non? Aos teus anos, tens Suíza. A ver, Estou aquí. Aquí. Aquí onde, Estou aquí diante de ti. Diante de mí. Estiven esperando por ela ata agora, pero vin dar unha volta que xa me estaba entrando un episodio de ansiedade, de angustia, non sabes? Xa. Home, a psiquiatra mal non se vai facer. Farache un par de preguntas e listo. Un par ou un cento que fan uns psiquiatras. Preguntas e máis preguntas. Ora, por min que pregunte, que pregunto que queira, que fagas preguntas que queira. Pero a ver, Carlos, eu de ser ti estaría relaxada. Ti non tes nada, chico. Mentalmente es normal, non? Xa. Pero sempre hai unha marxe de erro nas respostas, Belinda, entendes? Esas preguntas van con segundas, van con trampa. A ver, son ambiguas. Que problema hai? Se estás ben, pois darache alta. E se non, segues igual. Problema? Ningún, Carlos. Non, claro, tanto ten unha cousa como outra. Fitiño, que queres que che diga, O Mardi non che vai a marchar, E agora está no tempo de estudiar aprender ese... Eu que sei. Pero ese é o conto de sempre, o conto de nunca acabar, vale? Xa mo dixo Aurea, que? Que queredes, que me dean os 40 aquí repetindo? Ou que lle pida cartas aos meus pais que nin sequera teñen, non? E ti que dis, Petróleo? Eu digo merda, che, que non se pode falar contigo, é que non o entende. Ti non entendes o que é o mar. Sabes o que é o mar, Fitiño? Sabes o que é? Un matadeiro. É un matadeiro. É o que é? E aquí corrió o máis eu, andamos a romper a cabeza para facer 2 patacóns. Pero ti non. O rapaz non quere aprender. Entendes, tío, que tiñas que facer se tiveras cabeciña, que na tes era facer un FP, como que agora xa non se chama así, non sei como carallo se chama, e facer oficios, o canteiro, electricista, e a peseta. Por min podedes dicir misa, vale? Xa me gustaría a min vervos a vos, aos meus anos. Ainda na facultade, non? Comparar de que serve? De que serve comparar, meu home? Fafito, aténdeme a min. Ti aprende que está no tempo e faite un home, que... Home precavido vale por 2. Ainda que dependas del gen para que che arranxe unha lámpada. Home, eu se che arranxo unha lámpada para que veas ben a luz, Ana, toma bocadillo, toma. Anímate, me. Animo, xa estou animado. Que logo vai en xustiza, Eles gañando pasta, eu... Nada. Belinda, invítasme a un refresco? Ai, mira a ti.
É que son estudiante, ó. Veña. No, de limón, que a laranxa non vai ben. Carai, como aprendemos, Areas vivas de portos as... Unha vez máis, o imprevisto, a causalidade, a forza dos elementos contra todo pronóstico. O mar ten estas cousas, non avisa ou faino demasiado tarde. Nin a experiencia, nin a observación axudan a previr o que a natureza ten reservado. Caprichos, repunancias meteorolóxicas que case sempre nos collen por sorpresa. Un forte temporal achégase ás nosas costas con ventos de forza 8 a 10 e ondas por enriba dos 4 metros. A flota de baixura permanece amarrada. ¡Qué angustia, chica! ¿Y estes dous en Radio Bariza? Responsables, mira que yo dixen, Rosa, manjo de petróleo, sabe ben o que teñen entre mans, ó. Como lles irá? Se na costa se deixa sentir así, mar aberto? Compara agora este tipo de vida coa dun estudiante fito. Non vais pensar, isto tamén che ten o seu encanto. O mariñeiro cúrtese nos temporais. Mira, imos intentar falar con eles. O mellor non chegaron ao centro da borraca. Non tardarán, o vento sopra de vendaval. Non se alarmista, carai, que xa bastante pruebas andamos. Rosa, eu estou na caravana agardando por... Que estou na caravana agardando pola psiquiatra. Sí, xa vou despois. Manjo, escuita. Este libro non ten santo ningún. I-R-P-F. Vaya, non contaba encontralo tan concentrado na lectura. Que pilla van o Carlos, como cambiou a Rosiña. Creo que me está confundindo, non nos coñecemos de nada. Xa verá tempo para intimar. Sente. Quero unha copiña? Non. Fagolle un par de preguntas e marcho axiña. É porque vai marchar. Non hai presa ningunha. Pregunte. Cando quero sonlle moi ameno. Adoita relacionarse deste xeito con todas as mulleres? Algunha resísteseme, pero ao final acaban caendo. Remitámonos ao que nos interesa. Considérase apto para traballar? Cunha señorita como a vostede mesmo faría horas extras. Sente algún destes síntomas? Alucinacións, pesadelos, vertixe? De cintura para baixo sinto moitas cousas, ela vostede non. Vive vostede aquí só? Ai, que pillavana. Xa lle xudo eu a sacar a chaqueta. Non, deixe, xa marcho. Foi un placer coñecelo. O prazer ainda pode ser meu. Agarde, señorita, agarde. Volvede a terra, vai un vendaval que nin os cans. Que va, aquí está calma como na boca onde fun, tome. Por aquí ten pinta de tardar un poquinho máis. Vamos a pirar un par de casés, Facede o favor de volver a Porto, por favor. Veña, xa estás parecendo jaliñas chocas, Para de cacarexar xa. Non podedes metermos na noite con este tempo. Escuitas? Agora en pasa emoción, xa verás. Que temerario es, Fito. Hai que selo. Manjui. Colle un oso temporal. Ai, que angustia, miña nai. Ese desgraciado no faro el só. Ai, que non pase nada, Virxe do Carme, que non pase nada. Pituxa, que faz levantada? Son as 4 da mañán. É coa que está caendo. Para ti é unha treboada, pero para min é unha traxedia, Isabela. Pero que dis, muller? A min encántame estar a coberto en noites como esta. Non che resulta acolledor? Cala a boca, por favor, que me estou poñendo histérica. Ai, non o aturo máis, por Cristo bendito, que pare dunha vez. Pero que che dan medo os tronos. Tranquila, muller. Ai, que apuro estará pasando ese desgraciado. Metiuse onde non debía e agora mira para aí. Dilo por currás. Sí. Estame matando a disgustos e está buscando a súa ruína, Isabela. Muller, malo será que lle caia unha chispa no pendello. Mira, se quedas máis tranquila, collo o coche e tráecho nun momento, Non fai falta. Seguro que ele está dormindo tranquilamente. Ou se cadra xa se levantou e anda, non percebes. Ás 4 da mañá pareceme un pouco madrugar demais. Meu pai, está caendo unha que parecen dúas.
E depois dicía o torreiro que estaba só. Pois eu hoxe xa levo a visita do torreiro do vello, do chumbado. E agora esta temporada campal. Así que aburrido, aquí non falta de nada, amigo. Me cague na Mariluz, era o que me faltaba. É que é ventar un pouquiño e ela vai á luz. Toda a vida igual, parecemos tres imundistas. Tranquilo, Evaristo, tranquilo. O que tens que facer é encender o grupo electróxeno. Aquí está. Como te dicía o torreiro, primeiro hai que abrir... Merda, este non é. Debe ser este. Aí está. Menos mal. A ver... teño mistos aquí. A ver, Aquí está. Hai que aclarar o machete. Este peixe está para arriba. Bueno, aí está, para arriba. Moi ben. E agora... Agora teño que quedar aquí uns botonciños, pero... Merda, pausame. Oi. Oi. Que leria. Tranquilo, Evaristo. Pero ti aquí outra vez. Te pensas que podes andar entrando e saindo do faro así como te saia da gana, eh? Hai que entender o segundo grupo. Xa sei, o que pensas que estou facendo? Xa me dixo o torreiro, o que pasa que non sei moi ben onde se chinfonea. Espera, aquí. Ai, Evaristo. Que non? Quedas encargado do faro e non sabes o que tens entre as mans. Ai, Evaristo. Que? O desastre do Serpe pode repetirse. Oi, Mira, non me casque máis a cabeza, así que déxeme tranquilo, vale? Ai, que sería dos vivos se non fora polos fantasmas. O que non se pode ser é tan fantasma, vale? Así que hai de por aí. Veña rapidiño, Evaristo. Hai barcos no mar e non ven o faro. Prende a radio, veña. Que radio? Onde vestía a radio? A radio cal é? Aí está, a radio. A ver. Onde estás? Non me marees, que me... A radio está aquí. Sí? Nada, non escuto. Podémolo, Temón, quedamos en goberno. Estamos a media milla de Vilán para leste e a 2 de Punta Sas, ok? Petróleo! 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 Perdémonos. Ay, Rosa, pero a ver qué pasa, ¿qué está pasando? Tranquila, Belinda. Miña nai, a min está se me poñendo os pelos de punta, mira para aquí. Pero ti es parvo. E ademais moito máis insensible do que pensaba. Manjui! Petróleo, escuitades? Manjui! Ay, Virxe do Carme, que chegan con ben. Xa verás como chegan ben, muller. Sácate de diante, home, que teño que prender a radio. Isto tampouco vai. Vas ver ti, mijo, así sí, Cajo nas columnas do firmamento levaron o Vilán do sitio. É petróleo. O caçador ten problemas, A chapa! Ei! Que fago, meu? Hai que entender o segundo grupo. O grupo, claro. Pon o chaleco aí, imos a Rocha. Estamos en goberno, Curiolo. Xa ves, traemos risotto Vete aí. Agarra ben, xa vou, veña. A ver que facemos o tempo. Agárrate aí, Axúdoche. No, agárrate ben aí, Curiolo. E vas traeme un calamento tamén da popa para amarrar aquí na moza de proa. Veña. A ver, modo, pousa aí. Pouso, espera, tá. E al meter dúas defensas da pareja de popa. Aguanta. Cajo nos santos. Aguanta, que vou. Acaba dunha vez. Acabou. Miña nai, isto dache un subidón de adrenalina, Ainda por riba pagan, que... A situación é grave. E Aurea, que desta non saen. Que sí que saen, Belinda, han sair desta. Petróleo! Petróleo son eu, Rosa. Tenta gobernar co risón. Goberna co risón. Home, que sei arriscado, pero pode funcionar, non? Que? Queres calar dunha vez? O único que podemos facer agora é pedir e esperar a que o vendaval pois amaine. Teño unha angustia no estómago. Ai, non, tranquila, muller, que eles teñen todo controlado, Tranquilízate, veña. Petróleo! Manjui!
Onde cona vai o faro, meu home? Onde cona vai ese faro, che? Reláxate, tranquilo. Eu quero ver a miña filla aquí, está Eu eso, tamén está quero eso. ver a miña pareta, pero Veña reláxate. aquí. Agora manobramos a Guardan aí a rochas, imos a pique, meu home. Veña, amarra aí con o meu sopro. Amarro, veña. A ver, a modos pés. Veña, larga de unha vez. Larga eso. Larga eso, currolo. Cuidado aí, quieto. Petróleo que estamos aquí todos e que tes que zafar. Tranquilas, tranquilas. Que, mira, se ven apurados, entendedes? Fondean e despois esperan por axuda. Veña, agora, Evaristo, a segunda vai vencida, Pensa ben o que te dixo o torreiro. Primeiro hai que dar... Merda, así non é. Evaristo, a mente en blanco, non penses nada. Mira, ti agarra as colles, o primeiro que che van aí, chas, e das así. Ah, carallo, funciona. Fantasma, que? Velo, funciona. Aí estás. Esta que poño yo aquí. Que dixías que non? Onde estás? Mira, onde? Ya que lo dará. Onde? Alá para norte, non ves? Ei! O faro! O faro, meu home, o faro! Zafamos! Zafamos, Churrión! Agora xa se ve! Zafamos! Veña, imos para a terra! Faro, puto, imos para a terra! Veña, pasa! O que caralho? Está no 19! Fala de aí, ti! Zafamos, nenas! Imos indo para a terra, veña! Fuera de perigo. Fuera de perigo. Fuera de perigo. Anda. Ai, Carmiña. Teu pai é máis cabezón que un sentolo. Miña nai, puxáronse nos de gravata, Vaya machotes estamos feitos. Serviuche escarmento? A que xa non tes tantas ganas de xogar esos barquillos, Unha pasada, Laura? Mira, daría o que teño dome por estar ali con eles. Mañá mesmo xa embarco. Mira como latexa. Mira como latexa. Pero mira ti como latexa esto. Que me expliques tú. Se eu pillara petróleo, dáballe outra igual. E a mí se me pilla en quente, doulle unha tunda. Que gratas sodes, desde logo. Ai, Carmiña. Horas desesperadas viviu o casador e momentos de angustia no Cabo Vilán. O facho que guía os nosos barcos cara a Porto Seguro cegou por unhas horas. Por unha vez fallaron os inxenios mecánicos que velan pola seguridade dos mariñeiros. Pero ali estaba o torreiro do Vilán, coa experiencia sesa e a vixiancia atenta. E o home non fallou. Ainda non sabemos o que aconteceu na suidade do Faro, pero volviu a lumear no momento crítico, no instante preciso, cando máis falta facía. E a luz do Vilán guiou o casador na procura do abeiro de Porto Sás. Vai! Vai! Ei! Pero ti, meu! Evaristo, meu rei. Meu rei, que horas son estas? Ai, é como trae a autoestrada da cabeza. Morena do cabelo douro, qual é o pente que te... Ai, ves como era mulata, Ai, ala, passa para o Faro que é o marcho que teño que marchar. Evaristo? Debo-che duas. Non te preocupes que xa as cobrei. Ala. Torneiro! Que? O pasadizo era certo, E non había de ser. Caralho. Cando chegue no poñer a andar. Non lle perdoa a noite que me fixo pasar, Sí, señor, e faz ben. E a papá vende que hai unha chapurrada no cu, a que sí, filliña? Pois, menuda noite. Cucu. Mira que están. Mira, Carmiña, mira, papá. Ay, papito, ven acá. Vaya susto, ¿Cómo estás? Sustazo, filliña, máis. Ai, papi, mira, colla nena. Que tal, non dixo estás tu che de medo? Nunca pensei que che quixera tanto, Que angustia. Para tanto, a non é... Sabes unha cousa? Sí, que? Esta noite saímos sear. Convido eu. Aí sí.
Se me está ajustando esto de darche sustillos de vez en cando, eh? Agora porque me pilla relaxada, pero líache a cartilla con justo, eh? Non é si? Sí. Mira, ti e mas xa falaremos, Ti tanto preocupación por Carmiña, verdade? Por a familia. E Marta en Radio Baliza, papi. Radio Baliza é como ter unha figuriña de Sarjadelos, non? Ai, sí. Ti moito levamos bocatas, pero seguridade nada, non? A ver, por que vos mirades? Anda, que ainda tens algo que dicir, non? Home, que sodes un par de histéricas. Ven aquí, Carmiña. Cararaste, Radio Baliza, todo Radio Baliza, non? Carmiña, temporal no mar, temporal en terra, pero que me quero a mí lá? Non chores. Estás todo o día chorando. Ai, miña nena, que maneira de chorar, Pois de momento seguirás de baixa, Carlos. Este é o diagnóstico. Alto grado de dispersión, tendencia a introspección, que fai pouco sociable. Notanse nel tendencias maníacos sexuais, vendo en cada muller unha peza de caza na que pode satisfacer as súas ansias, que por outro lado son difíciles de culminar debido ao seu aspecto desagradable. Ti saberás o que lle dixeches ou o que lle fixeches. Se che digo que non a vin diante, non me creerías, claro. Veña, Carlos, coas poucas ganas que tiñas de reincorporarte, fuches capaz de enganala. Xurcho que non fallei palabra, Sabela. Pois o diagnóstico é claro. A xente da vila tamén colaborou. Andou por aí preguntando cousas túas. Pois sí que teñen boa imaxe. Pois, outra cousa, de momento terás que asistir a terapia psicolóxica en Santiago, no centro de día. Especial para casos rebeldes. E en canto á praza, de momento, sigo che agardando eu. Sabes, no fondo, alégrome un pouco da túa tolemia. De ese pequeno trastorno psicolóxico. E quedei ali non far porque me pediu un favor ao torreiro. Porque o torreiro está casado, non? Pero ten un lío con outra, non entendes? Anda medio calado. O torreiro, o de agora, Non o fantasma. O fantasma eu non sei, ten lío non por aí con ningún, non sei, non me dixo nada. Mira, Evaristo, se me volves coa teima esa do fantasma, chamo agora mesmo ao manicomio, Pero é que é verdade, Pitusa. Ti tamén és moi increíble, Pero os fantasmas están por aí. E non andan con sabas nin con cadeas como pensa todo o mundo, Eso sí, aparecen e desaparecen que che meten un susto de medo, Pero son como nós, fora alma, E ainda por riba recréaste. Tens que saber que fixeches mal, Evaristo. E non lle digas a ninguén que estiveches no faro. É un delito. Cajina, tamén salvar un barco que ende por riba o cazador e non poder contarlle a ninguén, pois a ver. Non quero nin pensar o que poido ter pasado. Mira, o do cazador non lle conta a ninguén. Pero o do fantasma, na sesión Bermudo, na festa do 15, conto a todo o mundo. Era o que lle faltaba á xente para che dar por tolo definitivamente. A min alame do carallo, o que pensa a xente. O que pensas? Non sei, señor xuiz, a que está de remate de vez? Pitusa, tampouco hai que exagerar, menos publicalo por aí. Discreción, Pitusa, por favor. Currás. Meu pai. Está moi mal, está como unha chota.